A Consellería do Medio Rural solicitou esta semana ao Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente a ampliación do plazo de presentación de solicitudes da PAZ 2016-2017, a cal foi aceptada a Tobindeiro 31 de maio. Deste seito, o departamento que dirixe Ángeles Vázquez dá resposta ás demandas do sector que estaban pedindo unha ampliación deste prazo para que os máis de 33.000 beneficiarios poidan realizálas en problema. Combre lembrar que, mal e a ser unha orde cunha tramitación complexa e terse modificado a normativa básica recentemente, a orde foi publicada o primeiro día do prazo previsto na legislación estatal reguladora. Esta nova campaña da Paz supera un investimento de fondos europeos no rural galego próximo aos 190 millóns de euros. Estas achegas proceden dos pagamentos directos da Paz do Fondo Europeo de Garantía e das medidas agroambientais de desenvolvemento rural.